fui alguna vez a un museo de las ciencias de La Coruña. Bueno, pues, pues esta es historia de un neno llamado Torillo que foi con seus pais e tivo unha idea. Domingo, Torillo foi con seus pais a visitar a Casa das Ciencias na Coruña. Pois o xove inventou que ia ver como funcionaba o famoso peludo de Coucau. Chovía moito e na metade do camiño derramouse os limpiaparabrisas. Como era domingo, todos os talleres estaban pechados. Entón, Torillo sacou do peto un pequeno motor eléctrico co que levaba para facer un par de experimentos durante a viaxe. Cunha corda e unha goma resolveu o problema. E o peor é que o aparato só funcionaba colocando por riba na cabeza do seu pai, que se sentía ridículo ao ter que conducir daquela maneira. Cando a nai de Torillo viu o seu home con aquel aparato na cabeza, empezou a rir pola baixo. O pai enfadouse. Primeiro enfadouse só un poquinho, pero como a súa muller ría cada vez máis, acabou enfadándose moito. Despois, o pai de Torillo quitou o aparato da cabeza, arrimou o coche a unha beira da estrada e dixo que xa non conducía máis. Como consecuencia desta decisión, estiveron todos esperando unha hora calada. Por fin, Torillo díxolle a dona dela ao seu pai e este volveu poñer o aparato na cabeza e seguiron a viaxe. Antes de estar en Padrón, adentrounos un coche e un señor gordo que ia fumando un puro no asento de adiante, ao lado do conductor, quitou a cabeza pola ventanina e, mirando para o pai de Torillo, berrou: "Que te turzan, astronauta!". O peor foi que non botouse a rir outra vez. Como o pai de Torillo se volveu a enfadar, estiveron parados unha hora máis. Menos mal que a Torillo se lle ocurriu ir comprar un xelado. Despois de comer o xelado, Torillo volveu a dicir algo ao seu pai na orella e arrancaron de novo, precisamente cando había unha enorme caravana de coches na estrada. Foi así durante a espera, como Torillo pensou no invento do adiantador liñal de seguridade. O adiantador liñal de seguridade, como todos os inventos de Torillo, é moi sinxelo e moi práctico. Uns días despois da viaxe a Coruña, cando Torillo tiña feitos os planos do seu novo invento, cardounos na caixa forte do seu pai, pois xa sabía que lle podía facer o malvado profesor Smith de Nova York, co seu temible lápiz de algodón. O que non sabía Torillo era que aquel canalla acababa de inventar o ollo espía superforador, co cal, se movese do seu sitio, Smith foi atravesar paredes, chapas de ferro, agua colada, montes, portas, todo, co cal, con tal aparato, Smith xa vira os planos de novo, do novo invento de Torillo, e conseguira cambiarles algunhas liñas para el entrenador. E foi dado por unha actuación tan pouco nobre. Torillo accionou as telecarracho, o escultor ultra rápido e deu unha lavazada al chino que o deixou aparrado durante dúas horas. Despois, Torillo púxose a discorrer a ver se recordaba como estaban pintadas as liñas que o malvado Smith lle cambiara de norte. Pero fora tal o estropicio que lle causara aquel canalla que xa non acordaron de como pintar algunas partes do plano. Entón, Torillo envió a arrados escados a Lisboa cos planos incompletos para que o profesor Palau os pasara todo o seu completación digital e falido. Pero o profesor Palau, sempre tan xentil, non se contentou con iso, senón que despois de completar os planos pasou estes polo forno, conversou material formalizante, de xeito que os tres minutos o plano estaba convertido nunha pequena maqueta. O profesor Palau meteu-na nunha caixa e enviou-na por medio da RA dos recados. O seu amigo, o inventor Torillo. Cando Torillo abriu a caixa, escoitou un ruido como
cabalos. Era un motor diminuto dun coche que non medía máis que a unha dun dedo gordo de calquera das dúas máis de que, a pesar de ser tan pequeno, andaba. Toribio sacou toda a maqueta da caixa, colocou-na por riba da mesa e, de repente, vi como o profesor Pardau construíra unha pequena estrada dunha súa dirección, con coches e miniaturas circulando a toda velocidade. Era todo tal como el debuxara nos planos. A Toribio chamoulle a atención que nun dos coches pequeninos se vía un can tamén moi pequeninho sentado no asento de atrás, que seguía peiteando diante dun espello e que discutía con uno porque corría demasiado. Dicía: "Xa verás como imos pegar unha boa zoupada." Pero o dono respondía: "Acabáronse as zoupadas desde que Toribio inventou o adelantador."